O local de ensaio seguirá apostando pola escena musical local, pero enfocando agora a música tamén como unha oportunidade laboral. Hai capacidade para montar industria cultural, é dicir, isto non é un invento que nos saquemos nós. Por iso creemos que a gran aposta do novo proxecto, da nova etapa do local de música é orientalo de cara á profesionalización. Todo o mundo se vai a profesionalizar como músico? Non, pero que a música son moitas profesións, non? Hai xente que está en prensa, hai xente que está en audiovisual, hai xente que está en producción, hai un montón de xente traballando para que un solo grupo este encima dun escenario, non? E isto é o que levamos dicindo algún tempo, que seguiremos por aí, e creemos que realmente aquí en Pontevedra temos as pezas necesarias para facer isto, non? Unha das razóns para este cambio de rumbo é a necesidade de adaptarse aos novos usuarios, que traen novas propostas e formas de facer. Agora mesmo hai unha, bueno, non dificultade, senón unha oportunidade, todo o contrario, que temos a dúas xeracións convivindo, non? Está que lle chaman os millennials, pero logo están os que veñen xa detrás dos millennials, non? E teñen unha forma de funcionar completamente distinta. Por iso creemos absolutamente necesario ter espacios de exploración, laboratorios, onde realmente poidamos indagar outros temas, non? Cada vez vemos máis que a xente moza pois lle interesan outros aspectos da industria musical, máis alá deste estricto perfil de grupo de rock and roll, cada vez están aparecendo novas propostas que por onde queremos ir, non? Como primeiras accións desta nova etapa, anunciáronse unha nova web, máis redes para facer do local un espazo de referencia e un Music Lab. O novo enfoque segue a liña do Concello en canto ás actividades culturais, que quere fusir dos grandes eventos de masas e aposta por políticas de proximidade que favorezan a integración. Fuximos destes eventos que chegan e se van e non aportan nada. Nos aquí o que buscamos son políticas culturais de proximidade, políticas culturais que favorezan a integración de todo o mundo, de todos os colectivos, e no que a veciñanza se sinta partícipe. O local de ensaio leva funcionando unha década na que se programaron máis de 300 actuacións. Polo centro teñen pasado xa máis de 500 proxectos musicais. Polo local pasan máis de 200 mozos e mozas cada semana. Dende o ano 2008 programáronse máis de 300 actuacións en diferentes espazos, na rúa, en salas, etc. E tamén, dende o ano 2008, máis de 500 proxectos musicais, é dicir, ven bandas, ven solistas, ven o que sexa, estiveron no local, ensaiaron, algunhas continuaron, outras desfixéronse, pero así tamén é a música, non? A nova liña desenvolverá unhas 150 actividades nos próximos anos, que incluirán actuacións como as do Serán de Tralla ou Son da Serea, formación e monitorización de proxectos e integración en rede con outros programas municipais, como a Noites Abertas, Ponteverán ou Xeración Sónica. Tamén se potenciarán as iniciativas lideradas por mulleres, co fin de abrirlles camiño nunha industria moi masculinizada. E, por suposto, tamén en base a toda a política que vimos seguindo dende xuventude, e é a potenciación das mulleres e abrir camiño, espazo ás mulleres nunha industria que está moi masculinizada e na que tamén consideramos que é importante axudar a abrir este paso para que poidan entrar con toda a forza que traen e toda a capacidade que teñen. O novo local de ensaio pretende ser un espazo de referencia entre os novos músicos, servir de nexo de unión entre os diferentes axentes musicais do Concello e a contorna e ser un modelo de xestión e organización.